Día de festa para os maiores de Lousame que este sábado ateigaban ao restaurante O Trapeiro para participar na primeira xuntanza de maiores que organiza o Concello. Unhas 325 persoas degustaron o xantar composto por empanada, pescada galega e carne asada. Acompañaron os maiores neste día grande a alcaldesa Teresa Villaverde e o director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade Ildefonso de la Campa. A xornada estivo amenizada polo grupo de gaitas O Son do Pote e o mago Charlie Brown. Ademais, durante a sobremesa, o Concello quixo render homenaxe a 4 ilustres maiores do municipio. A mestra Lucinda Figueroa, o sacerdote Manuel Escudero, o condutor de autobuses Manuel Rodríguez e o carpinteiro Aquiles Nieto recibiron unha placa conmemorativa. Acaba de chegar agora unha persoa de Lousame pois que ten moita experiencia vital, máis dos que dixemos antes aínda, que é o señor Aquiles. Un aplauso para ele. Pola súa banda, Celia Santiago Blanco, a persoa de maior idade que asistiu á xuntanza con 92 anos, recibiu tamén un agasallo.